A Asociación de Consumidores e Amas de Casas da Estrada dende a organizar, celebrábase esta mesma tarde, un foro para analizar a crise, sobre todo en canto ao que é o consumo das familias. Este foro, que comenzaba ás 5 da tarde e remataba ás 6:30 na primeira das mesas, falaba sobre os aspectos básicos de economía nos fogares: o presuposto básico, as contas bancarias, os fondos de investimento de pensións, as novas ofertas hipotecarias e os créditos rápidos. Ao mesmo tempo, tamén se falou sobre o endebedamento, o diñeiro de plástico, a reunificación de débedas e a súa problemática, as familias nos procesos de quebras e, ademais, o Fondo de Garantía de Depósito. Posteriormente, a partir das 7 da tarde, houve outra nova mesa sobre publicidade e prezos, basado fundamentalmente na publicidade e na comunicación, a publicidade enganosa, a publicidade ilícita, a información de prezos nos produtos de consumo, as ofertas publicitarias, os concursos e os premios e as marcas brancas, ademais do dereito de consumo, información, publicidade e prezos. Os relatores foron Gloria Gómez Llago, licenciada de Publicidade e Relacións Públicas e investigadora da Universidade de Vigo, e Raquel Goyanes Prado, experta en Dereito de Consumo. Siempre va a resultar muchísimo más barato solucionarlo con el propio banco que no meternos en una historia de estas. ¿Qué ocurre? Que muchas veces el banco ya no nos permite ni siquiera empezar a hablar.